educación lingüística. Non é a primeira vez que o BNG presenta unha iniciativa reclamando a creación do Servizo Municipal de Normalización Lingüística. E máis, segundo os nacionalistas, existía un compromiso do equipo de goberno de poñelo en marcha, chegando a ter solicitada durante o 2017 unha subvención á Deputación da Coruña para esta finalidade, para que xa se iniciara un proceso de selección, e da que mesmo se chegou a recibir a metade da axuda, que agora o Concello deberá devolver cos intereses pertinentes. Rematou o ano 2017, nin se creou o Servizo de Normalización Lingüística, nin se continuou co proceso para a selección dun técnico de normalización lingüística, e, polo tanto, o goberno de Nos Pobra vai ter que devolver á Deputación ese 6.000 euros, esa metade da subvención recibida en marzo de 2017, e acabou o ano e seguimos sen ter Servizo de Normalización Lingüística. Un incumprimento máis dos compromisos deste goberno municipal. Para a nacionalista, este é un exemplo máis dos constantes incumprimentos por parte do goberno municipal en materia de normalización lingüística. Levamos case 3 anos de mandato e desde que se iniciou ata este momento, todo o que o goberno de Nos Pobra neste concello fixo foi escribir palabras nun papel, pero que é papel mollado.